Que repertorio abordar no ensino regrado? Para que o ensino regrado? Dende cando o ensino regrado? No caso da Galiza foi dende o ano 71, no? Gracias ao mestre Enrique Otero, que turrou e conseguiu que a gaita entrara no ensino reglado, no? Despois conseguiuse paseniñamente que entrara tamén no que é o grado profesional e finalmente cambiando o nome, pero entrando no grado superior, no? No grado superior é instrumentos da música tradicional e popular galega, que é máis largo de decir que de estudar. Incluso pensemos xa o propio nome desa disciplina, no? É instrumentos de, solo de, ou propios de, no? Da música tradicional. Xa habría moito que falar que é a música tradicional. O que sí que sobra xa é popular, porque xa non é música popular. A día de hoxe, a música popular, como o termo popular, xa non é a nosa música tradicional. Non sei se por sorte ou por desgracia, pero é así, non? Ben, deixando aparte todo este nome, sí que unha vía que se está facendo, que en teoría, ao principio estaba un pouco centrado no que é a gaita como instrumento, ao final era unha continuación de o grado elemental e profesional. A día de hoxe non está máis centrado no que na investigación, etc. Que ainda comentábamos pola mañá, que quizás os conservatorios para facer moitos dos traballos dos que se mencionaban eran o sitio idóneo, no? Como os traballos fin de carreira, no? Como tal. Ben, quizás é o sitio para o estudo da música tradicional, pero dende un ámbito moi amplo, quero dicir, non desde un punto de vista interpretativo, non? Só, nin dun instrumento só, porque por algo se chama instrumentos en plural. De feito, agora, sei que se está traballando en zanfona, que tamén hai percusión tradicional, sei que se está abrindo o canto, etc. Non? Todas os instrumentos que se empregan ou que tradicionalmente se empregaron na música galega, non? De tradición oral. É curiosísimo isto, porque temos un afán o comentaba destes días, de manter a tradición viva e tal, e cargámonos o fundamental da tradición, que é a oralidade, o método de transmisión a través de a imitación, non? O método máis natural que existe, propio desas músicas, non? Ao final estás traballando cunha partitura, miras que aquí este punto tal, pero se este señor que o tocaba o 10.000 veces mellor que a min, e non necesitaba desta ferramenta para chegar. De feito, moitas veces é unha limitación entre o discurso entre o instrumento e o discurso, non? Así mesmo. Estamos demasiado centrados no que é algo que está aquí escrito, como se fora algo fixado de antemao, que só pode ser así, cando temos a sorte de poder beber aínda das fontes. Sei que, ou teño escoitado que en flamencoloxía, por exemplo, levaban a xente, a unha persona que cantara, non a dar clase, que non é a súa función, senón a estar ali e poder compartir con esa persona e ver como esa persona o abordaba. Vale, pois eu empápome dese linguaxe, faigo o meu, entón faigo unha versión do que é esa realidade dese repertorio, non? Non é dicir, Dios, aquí, o que falábamos onte, con Andrea, que fallou en tal nota, vamos a repetir ese fallo que tuvo aí por un momento que foi algo casual nesa grabación. Eso son cousas que debían ser un pouco desapercibidas. Dito isto, eso é no que se refire ao grado superior. Pero no grado profesional chámase gaita galega, que me gustaría tamén saber o que é gaita galega como tal, non? Eu personalmente non o sei, porque hai moitas tipoloxías de gaitas galegas. As gaitas cilíndricas, por exemplo, en Galicia casi se pasa un pouco por riba delas. Temos as gaitas de cana, rosca, hai un mogollón de gaitas moi interesantes, non? Pero o que está claro é que xa estás traballando dende un instrumento, non? Hai un problema, se temos un conservatorio e metimos gaitas, temos que, gústenos ou non, tamén interrelacionar co resto de disciplinas, non? Estamos estudiando análisis, non sei que tal, pero nada ten que ver co que nos tocamos. Ben, entón igual o plantexamento ten que ser outro. Se vamos a facer o mismo que se fai nas asociacións, eso, cando hai unha duplicidade, chamase diputación. Non adoitan ser moi útiles. Temos asociacións, traballo
espectacular as escolas, como a escola de folclore, ben, vamos por ese camiño. Ora, nos conservatorios, tamén temos que coñecer ese repertorio, evidentemente, esa forma de tocar, e, a maiores, coñecer todos os recursos que podemos ter no noso instrumento e abordalos. Imaginadevos que un pianista dixera que tradicionalmente solo se tocou nesta octava, e todo o que hai pa aquí, todo o que hai pa aquí, deixámoslo, sen tocar. Non, vamos a intentar velo, non? Agora, gran problema de todo isto, que repertorio abordar, que a técnica que temos. Porque isto é un pouco o mundo ao revés. Empezamos a casa polo tellado, non? Conseguimos unha técnica, pero agora hai que ver que vamos a facer con esa técnica, non? Unha das vías é o repertorio histórico, o sea, o repertorio culto. Non me gusta o termo culto para referirme a nada, e moito menos a algo artístico, pero entendémonos, non? Cando falo de repertorio culto. Para gaita. Que pasa? Non é esta gaita, claro que non é esta gaita, evidentemente. Entón, agora entramos en dúas cousas diferentes. A primeira é, non vamos a facer unha versión historicista, porque o instrumento, evidentemente, non é o que se empregaba na época. Ben, agora, con o noso instrumento, sin facer modificacións, sendo o noso instrumento como tal, podemos abordar ese repertorio, aínda que non sexa solo para acercarnos a él, e que non sexa o obxectivo último, senón con unha ferramenta educativa para poder, incluso nun futuro, chegar a crear un interés nos compositores e que se diga, oh, pois mira que recursos ten a gaita, vou escribir para ele. Porque falábamos tamén pola mañá, que son moitas cousas, non me va a dar tempo, 10 minutos, xa xo digo, Vasme ter que cortar, cando sexa agora, que non sei cantar. A gaita con piano, parece que non nos dimos conta da relación de poder que se estableceu aí, non? O sea, vamos a tocar con piano, por qué? O que falábamos, unha palabra como dignificación, que me parece que cheira raro, non? En Galicia escoitouse moito, durante moito tempo, eso de dignificación, xa pasou un pouco a historia. Con piano, porque se a gaita, de verdad que hai moitas outras formacións que podería funcionar mellor que gaita e piano no que se refire a estes conciertos das 2 da mañá, non? Que o violinista co pianista tocando ali. Nese contexto a gaita non funciona. Podemos escribir outras moitas cousas para gaita e piano, aquí con isto, seguro que podía decir moito máis que vou decir. Noutros contextos no que o piano non fora un mero acompañante desde esa óptica do século XIX total de escrita de música, non? Ben, pero temos tantas posibilidades que estamos deixando polo camiño, solo polo feito de centrarnos na música popular, que temos a obriga de coñecer, xa volvo a decir isto. De feito, no conservatorio en que eu traballo somos 2 profesores de gaita, temos a gran sorte de ser unha excepción, no aspecto de que hai moitos alumnos. E a programación estamos traballando para que vaya nunha doble liña, o que é o repertorio tradicional, o corpo dese repertorio, pero tamén que se traballen outras cousas, outros tipos de repertorio, etc., para podernos achegar un pouco a todos os aspectos técnicos do instrumento. Ben, agora, como abordar eses aspectos técnicos? A gaita non deixa de ser máis que o que é, uns tubos, non? Que van a un fol, ten uns bordos e un tubo con furaos que fai a carácter melódico. Ben, é un tubo que decíamos pola mañá cónico e ten unhas implicacións que sea un tubo cónico, pero a nivel de volumen sí que podemos facer moito o mesmo instrumento, sin cambiar prácticamente nada. Vou a tocar non por nada, senón porque non me gusta falar no abstracto, non? A gaita sona pouco, sí, porque tú lo dices, quero velo. Son do de meter o dedo na llaga, non? O volumen vedes que é moito máis reducido, está máis para un espacio interior, porque é no lugar no que está ahora mismo. O sea, o que comentaba é que, de verdad, vou no secuestrar e vou levar para a miña casa, porque me parece tan interesante todo o que dice. Comentaba que deberíamos de ter varios punteiros. Eu incluso diría máis, deberíamos de ter varias gaitas para poder abordar diferentes repertorios, etc. etc. Non é mesmo, isto sí que é unha cousa que os gaiteiros pecamos moito diso, non? Ou eu tiña esa sensación. Íbamos a tocar con un grupo de baile, con un grupo folk, ou nunha banda de gaitas, e o instrumento era exactamente igual, preparado da mesma maneira, cando os repertorios e a forma de tocar e as agrupacións eran totalmente diferentes, non?
Vale. Entón, digo, é un instrumento tal como o teño pensado para un espacio interior, para que non teña esa cantidad de volumen. Por exemplo, como este, tamén parece unha gaita espectacular, pero é un instrumento pensado para o exterior, ¿no? Sobre todo. Ben, claro, no momento en que entramos dentro das aulas do conservatorio, estamos compartindo espacio acústico. Moitas veces se queixa e dicen, é que sonan moitas, e teñen razón, é que é verdade, sonan moito, non é no digo como algo nin bo nin malo, é unha realidade. Pero se nosotros entramos dentro dese linguaxe tamén temos que estar un pouco cercanos a iso, non? Senón non poderemos tocar en moitas ocasións con outros instrumentos, verémonos con problemas. Porque decía tamén o de as gaitas en xeral non só os punteiros, porque o volumen dos bordos tamén ten que ir en relación co volumen do punteiro, non? Vale, como conseguimos aumentar a extensión para poder abordar outros repertorios? Pois simplemente o que fan todos os instrumentos deste tipo, non? Cortar o tubo. Extraemos con medio burato o primeiro armónico que a oitava, e logo cortando o tubo na parte central, teríamos a duodécima, non? Vale, diches que ahora non volve, pois se cerro a pellita, pero vos facer unha trampa. Sí? O dos oídos, non? Ben, isto é unha gaita de Seivane, o sea, de Seivane non, que é a miña que apaguei, pero construída por Seivane, unha gaita convencional do ano 2005, pon aquí. A gaita é do 96, pero o punteiro este máis tarde, o sea que non é nada, me refiro, que fora creado para tocar deste xeito. Ben, desta maneira conseguimos ter dúas oitavas no instrumento. Agora, como me preguntan sempre, pero eso é que cambias o aire, agora. Con bordón igual. Sí? E incluso cromáticas. Nos abre moitas posibilidades en canto ao rexistro. Ben, outra cousa, pero isto non é nada novo, xa vichedes que é cortar un tubo por X puntos e conseguir extraer os harmónicos, non? Ben, o caso da articulación, tampouco é nada novo. Escoitábamos, foi onte, que teño xa os días perdidos, a Clemente de Ibias, non? Clemente de Ibias, igual que Parentes, que é un gaiteiro da Fonsagrada, tocaban con articulación. Que é articulación? Realmente é conseguir que por un momento pare de sonar o instrumento, non? No caso das gaitas, en xeral, moitas veces o que facemos é simular unha articulación, non? Mediante os picados, os batementos, dá a sensación de que hubo un espazo entre as que non houbo, simulamos, simplemente, non? Ben, pero temos unha posición que crea resistencia e permítenos, sin cambiar o aire, que o instrumento deixe de sonar. O que é o punteiro, os bordos continuarían sonando igualmente, non? Vou abrir un poquinho, perdonade, que fai un calor aquí tela. Ben, isto sería un recurso, pois, hasta limitado no aspecto de se solo nos collemos e o facemos cortes secos como tal, non? Pero o que nos vamos a conseguir é, vou tocar agora, nada, unha liña ascendente e descendente con diferentes tipos de articulación. Primeiro, toda ligada, logo facendo 2 a 2, logo articulando todos e logo un estacato. Para que vexades que moito vai estar na distancia en que nos teñamos, collamos os dedos, o sea, é un pouco a nosa lingua. Non somos un instrumento de soplo directo, non vamos ter a velocidade nunca dun instrumento de soplo directo até que podamos.
que nos daría? Pois, poder abordar, por exemplo, abordeme de ti, que falaxe antes do repertorio de cando Xerevilli lleva detrás a Vivaldi para que lle escribira algo, non? Pois hai 6 sonatas espectaculares que lle puxo que eran de Vivaldi, pero que non eran, que son o Pastor Fido, o último andamento da sexta, dixen, por favor, coller como xemas, para que vexades que despois isto ten que darlle unha ten que ter relación clara co repertorio, porque senón para que se sirve facer isto, pois non sei, podenme non sei, agora xa son maior, senón podíame levar os meus pais e pillarme encima dunha mesa facendo 2 octavas, pero se non ten un objetivo real, a técnica vale máis ou menos para nada, non? Estou en frío e iso, pero... Non era un exemplo, nada máis, por favor, non. O rango dinámico non somos un trombón. É unha evidencia, verdad? Vai ser pequeniño, mesmo pequeno. Mais no registro agudo que no grave. Por que? Porque son armónicos e podemos xogar moito máis, non? Ben, para que utilizamos sobre todo? Para a salida das notas, para que non sea un ataque. Vedes que a palleta o que lle pasa é que teño moi reducida a cantidad de cana, para que teña unha menor resistencia e poda controlar mellor o que son os ataques. Como conseguimos facer unha salida da nota que non sea? Pois simplemente baixamos o aire. Que pasaría ao baixar o aire? Que caería a afinación, verdad? Pois que facemos como fan nas flautas de pico? Abrir un pouco para que resiga. Se ao final está todo inventado. Claro, por exemplo, no registro agudo sí que temos moito máis marxe, non? Vou poñer nada, unha pequeniña, 2 frases dunha pequena obra que escribí en Fagaita só, que empeza desde o pianísimo, vai abrindo un pouco e tal, para que vexades o rango dinámico que é máis amplo no registro agudo. Continuaría, tal, pero vedes que conseguimos un registro, o sea, unha gradación no que se refire ao volumen un poquinho máis amplia da que tiñamos habitualmente, non? O sea, que non pegábamos prácticamente on-off. E só é o traballo técnico e o traballo da palleta. Claro, isto ábrenos moitas vías para traballar. Onte estaba vendo que tuve unha sorte de poder vir xa toda a semana e ver que estaba facendo unha especie de performance, ¿no? Con un tipo ali con unha motosserra e tal. Isto é outra vía, o sea, a improvisación libre, a todas as músicas de vanguarda, porque
Aquí é moi curioso o que pasa na gaita, ¿no? Como é novo, na gaita parece que é novo, pero de novo ten máis ou menos nada, ¿no? Dicen, tío, que vanguardístico eso. Falábamos as afinacións históricas, dicen que é moi vanguardístico. Dicían, non, pode ser que estemos dicindo isto de verdad. Donde está a vanguarda en algo de fai tantísimo tempo? Dende que o señor lle deu por coller unha corda e empezar a doblar e ver como funcionaban realmente os sonidos. Non, o sea, que non hai nada novo, vedes que non hai nada novo, xa está todo inventado, simplemente quizás é un pouco buscar o contexto e a aplicación de que é a sorte de ter a gaita no ensino regrado, e abordar eso, e buscar agora unha vía nova. Claro, o repertorio histórico, claro que sí, que hai unha gaita espectacular construída para iso xa, claro, iso sí, eu sei, non é? Sei, coñezo os tratados de Giovanni Valdano de 1600, coñezo o de Bourgeon de Sillery de 1632, dixen ben, non? Sí. E outro de Jotetaca de 1738. Se os tratados históricos e a cantidad de repertorio que hai, sabémola. E sabemos que hai unha gaita específica para iso. Bueno, pero claro, tamén falábamos antes, as variacións Goldberg non son para piano. E mira o que fai Glenn Wood. Claro, non comparemos, evidentemente, ni se me ocorrería, ni se me pasaría pola cabeza. Pero é viable poder abordar este repertorio? Non sei, ten que pasar tempo para poder tomar unha decisión, non? Ten que haber un corpo grande, moita xente facendo, para que se poda ver se realmente era viable ou foi simplemente unha vía máis de investigación para poder chegar a outro punto diferente no que estamos. Pero, que nos pode dar isto? Un lenguaxe máis similar ao que teñen, por exemplo, outros instrumentos en canto a formación, sin olvidar o noso, non nos olvidemos, que está aí, e pode ser uns recursos espectaculares para algunhas cousas, pero é poder entrar en contacto con outros instrumentos, con outro tipo de formacións. Eu estou desexando, por exemplo, o Centro Galego de Arte Contemporáneo ten uns músicos que non haya unha gaita, non? Non sei se aquí tedes algo similar aquí en Asturias. Non. Pero sería importantísimo que os instrumentos tradicionais formaran parte da... Pero tanto isto así como isto, porque serían tremendamente viables e daríanlle unhas... Todos os recursos que teñamos sempre nos van a abordar cousas. Tiempo, como vai, Rodrigo? Non está. Nada, como conclusión, que me alegra moitísimo. De verdade, eu sempre son un tipo... Son un tipo moi pesimista, pero a vez optimista, depende como me levante o día. Oxe? Oxe por la mañá pesimista. Non, é broma. Bueno, así somos os galegos, non? É a nosa idiosincrasia, non? Tirando un pouco de tópicos, que levamos tamén tirando de tópicos, así é bastante importante. Vexo que hai moitas vías, moitas ganas de facer cousas. Claro, eu entendo que moitas veces abordamos repertorio nas gaitas, non sei, no caso das gaitas asturianas, que pode ser repertorios igual, música escocesa, alguna cousa, ou música bertoa, ou música de outras latitudes, pero está moi ben, é coñecela. Se pode, é genial, pero non nos supón un cambio de paradigma. Que quero dicir con un cambio de paradigma? Ao final son músicas de tradición oral que estaban nun contexto similar ao que podía ser noso, con as súas diferencias, evidentemente, se non seríamos todos iguales, se non somos, non? Pero claro, xa poñerse a abordar outro tipo de repertorios, que bonito, cambiar para prácticamente toda a concepción do instrumento, non? Con isto non vos quero dar máis a lata. Estou moi contento de que se faigan este tipo de iniciativas. O gallá se faigan máis. E se me chamades xa é a leche. A próxima se pode ser para tocar, para non falar, porque non é o meu. Podo tocar tampouco, pero estou máis afeito. Simplemente iso, darvos as gracias e que continuedes con este tipo de actividades. Sendo moi críticos uns cos outros, pero foi maravilloso ver a cantidade de xente referente que estaba hoxe sentada ali a mañá mirándose os ollos uns aos outros. Quedan moitas cousas por decir que se van falar fora, xa o sabemos todos. Pero é maravilloso e genial que hai esa convivencia. Nos na Galiza temos xúntase unha parte, logo outros de outro contexto, pero xuntarse xente con ideas moi diferentes
xa vai pasando menos, vamos decir, non? E nada, espero que vos fora mínimamente útil e non vos aburrira, e nada máis. Vamos.